Radio Fiestra presentamos desde la materia de Geografía e Historia de Segundo da ESO Un día na vida de... É un programa de transformismo histórico que nos leva, en esta ocasión, a Idade Media. Comezou a adestrarse como samurai aos 13 anos, idade na que se soe comezar a entrenar. Un día pola mañá, mentres que amencía, Pilar a monxa, que pertencía ao baixo clero, no estamento privilexiado, levantouse co son dun xilgueiro. Agora estou morto. En abril rapan as ovellas, en maio o señor sae de caza. Un pouco máis tarde chega o momento no que descanso a miña mente. É o momento da meditación. Todo bo samurai ten que estar afeito á serenidade suficiente para analizar unha batalla. O castelo no que vivo, como todos os demais, é unha fortificación defensiva con varias atalaias para vixiar puntos estratégicos como o porto e o val. A ceremonia dividíase en dúas partes, a de homenaxe e a de investidura. Agora salgo da miña casa na aldea, paso por diante da igrexa e do forno. Remataron e o rei dispúxose a comprobar os preparativos para o gran acontecemento. Luke o cabaleiro, Gadea a campesiña, o samurai, Katsumi, os reis de Ardavia, son algúns dos personaxes que camiñan, que viven, que senten nos case 40 podcasts que forman o noso traballo, o noso proxecto. Os motores que moven a nosa proposta foron fundamentalmente a motivación e a necesidade de involucrar e ilusionar o alumno. O ADN da nosa proposta foi un enfoque inclusivo e a integración. Desta maneira, créase un clima de convivencia na aula que fai que a aprendizaxe sexa máis eficaz. O docente convértese no guía, no que orienta, o que supervisa, aclarando as dificultades que podan ir xurdindo, avaliando, reformulando o aprendido, implicando e involucrando ao alumno. O alumno explora, investiga, indaga, crea, traballa de forma autónoma e colaborativa, consensuando as decisións e levando á práctica o aprendido. Pareciume unha experiencia moi bonita, e mellor que facer exames, porque ao final aprendes máis facendo así, porque divirteste e non estudando todo para despois vomitarlo todo. Ademais de o traballo, sí que estuvo moi chulo, justo me facelo na radio, foi unha actividade diferente, o pasamos todos moi ben. Pois foi máis divertida e moito máis fácil de aprender as cousas que estudando por nosa.